un tipo es como haciendo paro, empezó a dar notas por tal, yo mirando por otro lado, ya mirando el rollo, ya empieza a dar, ya cuando a mí me fue a mí. Hola, te digo, estaría en la presentación o así, no, pero está en la presentación. No, ya sé. Un amigo meu di que non son os trolos, non é ti, é ti que atrae os tolos. Non atrae, non, non, porque os tolos son listos e queren seguir pervivindo nas cordonas. Seguramente por iso, non o sei. Eu tamén teño certa paciencia, cada vez de ver máis xente con historias. Ahora que sabes que ese escritor ven xe contar historias, a ver se si acaba figurando en algún libro. Entón, non sei, teño máis paciencia, pero teño unha sorte, xa teño medo, non sei que me toque tamén a miña rosa. Ainda non me deu tempo, pero seguro que non. Bueno.